estamos con Mercedes, que nos vai facer unha rosca tradicional galega. E temos aquí os ingredientes, que son 9 ovos. Vainos dicindo ti. Levadura, 3 paquetiños de levadura bueno, tenho do Mercadona, desempaquetada. A levadura, que é esta? Leva 3 paquetes completos. 3 paquetes. Veñen 2 en cada chirin. Moi ben. Que máis? 200 gramos de manteca. 200 de vaca. gramos de manteca de vaca. 200 gramos de azúcar. Moi ben. E unha ralladura de limón co zumo. Mais? Un pouco de sal. E un pouco de anís e fariña. Anís e 1 kilo de fariña. 1 kilo de fariña. Eso. Vale, moi ben. Pois aí, con todos estes ingredientes, imos empezar. 3, 6, 7, 9, sí. Bueno, entón empezamos Por huevos. botando os ovos aí. Hoxe fai bo día para que suba, non? A masa. E se fora máis calor, ainda que verá a cociña encendida, subía máis pronto. Sí, pero a ali rosca de inverno. Entón, claro, no, quero dicir, para subir, puña ao lado da cociña, e co calor viña máis pronto, pero bueno. Bueno, aí van. Esperemos que sala ben. Non me ten salido mal. Son todos oviños da casa. Todos. E eu ainda hai 2 caldeiros deles aí na nevera, e outro caldeiro xa está baixo. A ver se veñen por aí os rapazes, pero hasta non veñen. Eu quen me faga rosca para o meu fillo. Mi madre, o meu fillo, o meu neto, poñense como... Pero hasta non veñen comer, a voz de temporada hasta non veñen comer, veñen moitas veces, pero non veñen comer. Bueno, encima dos ovos, aí vai a manteca. Xa repetín antes. O azúcar. Azúcar. Eu pensei que levaba máis, Non. O limón. Eso dalle un saborciño, non? A mí gusta o anís. Que cheiro o anís. Ai, a que non me gusta o anís. E o anís é a esencia, non é... Esencia de anís. Non é anís deste No, tipo anís. eso non lle fai nada. Vale. Eso non lle fai nada. Bueno, agora botamos o sal que teño enriba, mira que saleiro teño enriba. Un pouquinho de sal. Sal. Bueno, ainda leva, Sí, bueno, 1 kilo de fariña. Bueno, ahora vai desfacer a levadura nun pouco de fariña dese kilo que ten apartado para botarlle despois. Xusto. Entón, agora vamos boto isto. mezclar e vaise facendo ca man. Sí, agora vai xa como. Agora revolvo isto ben. Que amarillos son os huevos. Sí. Bueno, ahora xa se lle vai botando a fariña. E claro, a man é o termómetro da masa, non? No, despois a masala, que pois hai que botala encima do mosaico e a masala. Cando este dura. Non dixemos que a fariña que se lle bota é fariña de forza. Sí, bueno, eu fago co outra tamén. Pero non me dá tanto. Eu fago co outra tamén, porque sabes por qué? Porque a veces non teño desta, como llamando vir a panadeira que me traeme 5 ou 6 kilos de fariña que teño na casa, pasan panadas e iso, pois eu a veces fago co outra, se non teño problema ningún, pero bueno. Pero mellor si mellor é esta. Bueno, despois de estar amasando aí, vai botar un pouco de esencia de anís. Unhas gotiñas. Non levo máis. E agora sigue amasando. E despois ainda leva a fariña toda, ainda non lle... E normalmente cantas veces ao ano podes facer ti as roscas? Todos os sábados. Todos os sábados, mi madre, entón xa eres experta. Este domingo non a fixen. Bueno, pois ahora xa se... Agora cando se vai amasar. Ahora se bota aí sobre o mármol, como antes. O huevo son amarillos, madre de Dios. Mira que os meus son da casa, pero non son amarillos como estes. É iso que non comen pienso. Para mí. Non sei se serán ponedoras as de carne. As de carne, sí. Claro. E o kilo sempre é 1 kilo ou sempre se bota despois un pouco máis? A ver, depende o blando que queda. Vale. A veces ainda teño que coller uns polvos do outro kilo, porque depende como sean os huevos. Claro, porque a veces si son os ovos grandes, claro, teño moita clara, pois... Esta dá má impresión que non me dá. Pero bueno, é igual, porque se non hai na baixo tamén. Non, outro sin el. Hai na baixo tamén. E Solina tamén me dixo que lle fixera un arroz co outro día. E dijo, bueno, xa farei un sábado. Pero o sábado non dá parecido. Agora antes non acaba de espesar e pégase. E agora cando se sabe que está isto? Despois digo,
Despois mírese como se fora unha media. O sea, tense que despegar das mans tamén. Ten unha despegar das mans e outra que non che pode romper ao facerlle así, non pode romper. Se non é porque non está amasada ainda. Romper, a ver, ten que ter un... romper rompe, pero bueno, ten que ter unha... Unha consistencia. E xardura para que viñera logo leva. Bueno, está aquí Mercedes dándolle forte. A masa está bárbara. Sí, porque está así como hueca, non? Proba. Vamos probar. Peteira. Como sabe anís? Bueno, despois ao cocerse non sabe tanto. Está un pouco sosa, fíjate. Está sosa de azúcar. É dicir, de azúcar? Sí, pero eso é porque leva despois por riba. Bueno, eu non suelo botarlle porque... como non se pode comer, non suelo botarlle moito. E canto máis azúcar lle botes, menos che sube. Claro, esa lea máis dura, ademais, non? Si, isto xa vai tanteado así, pa 1 kilo de fariña, sí. tanta azúcar, claro, está levando un pouquinho máis de fariña, pero bueno, tampouco non é... Bótaselle máis por riba, despois xa está. Ai, pero a esencia esta de anís quedalle riquísima, sí. Que decías ti. Sí. Pois eu convencida de que levaba anís, pero do outro. No, o outro non lle fai nada, o outro é como se lle botaras agua. Espera, que eu teño no forno, porque no forno só lle botan eles alá, o que lle botan eles ardeles. E eu despois levo 2 chirmes destes, e aparte do que lle botan eles, ainda lle boteu ese. Ostras. Nos 50 kilos? Sí, nos 50 kilos. E cantas roscas traedes? Eu fago 27, pero fago 15 de 2 kilos, e o resto hasta 27, e o resto de 3 kilos. Mundos. Xa, este ano encargádelas, non? Este ano non, te agora... Tela que ir estirando así, é que non rompa, que cando que quede delgadiña que non rompa. Queres que xa estira outra vez? Mira, xa. Sí, o sea que así xa está. Claro, así xa está amasada. Ai, que amarelliña está. Faiselle unha cruz. Fago unha cruz. E agora tápase con un paniño. E a dormir. Bueno, xa miramos aquí que despois de 45 minutos xa medrou. Está, vamos a tocar. Eso vai sair esponjoso. Bueno, despois de 1 hora e 20 minutos máis ou menos... Pero se non te fíes, se lle dá calor ben xa antes, Claro. Xa temos aquí que doblou. Bueno, como xa está, agora no mármol con un poquinho de fariña, vamos a dar unha volta, non? E xa está preparada ali a cousa do forno con un papeliño con fariña. É un papel que di que lle trae a panadeira, pero vale calquera. Bueno, que rápido o burato para facer a rosca, Jesús. Non podo abrir máis porque non me dá a lata. Vai salir xa cuadrada. Moi ben, bueno, pois xa está e aí vai. E agora xa dixe Mercedes que ten que estar aquí polo menos un cuarto de hora. Pero un cuarto de hora nada máis, que xa está a puxar para arriba. Bueno, aí queda un cuarto de horiña máis ou menos. Sale cuadrado, non sale redondo. Bueno, ahora estamos batendo, está Mercedes batendo un ovo para pintar a rosca antes de metela no forno, porque o forno está ahora a quentar. Hai que mollar un poquinho a man para o azúcar. O azúcar 250. Si, falle desto. E xa se humedece, ves? E se tes aguardiente, mollo con aguardiente. Aguardiente blanca, non? De ervas. De ervas. Ai, xa non me ven, sale con cheiro do forno. Bueno, entón... De repente se me poña a mesa amarilla, con estes huevos amarillos por riba, me la chispa. Aquí non lle metemos sorpresa dentro, como o de rei. Ah, eu a de rei metolle. Sí? Sí. E aí nan baixo, Quere lle meter? No. Porque xa hai en baixo das de reis. Para o rei é máis... Bueno, pois xa está pintada e agora o azúcar. A ver como vai. Pero o azúcar despois quito. Bueno, pois, pero vai... Quedalle saborciño. A rosca vai bonita así. Se lle Por falta. que lle quitas o azúcar? Para que non teña tanto, para mollalo co leite. Ala. Bueno, aquí xa temos e xa vai preparada para o forno. E
no forno no medio, non? Sí. Mais ou menos. Por arriba e por abaixo, lume por arriba e por abaixo, pero non moi alto, Moi ben, pois aí queda. Bueno, dimos ya a volta para que se coza un pouquiño polo outro lado. Nada máis, nada máis.